Desenganchei o teléfono que estaba cargando, collino na man, caeume da mão e xa non sentín que son as maus, xa non as sentín pa nada, e o pé izquierdo nas vedas. Tiroume ao suelo, sei que me levantou, fixo o que quixo de min, levei tres golpes na cabeza, aquí na nalga. Esta muller que acaban de escoitar é unha das persoas feridas despois de que as alcanzara un raio en Vilalba. Aínda se está recuperando dos golpes a máis das queimaduras. Outro mozo tamén recibiu unha descarga cando se dispoñía a apagar a luz. A tormenta deixou numerosos danos materiais en vivendas e negocios da zona. Boa tarde, hoxe volven a casa todos os galegos que non puideron facelo estes días de atrás para chegaren a tempo a cea de Noiteboa. Aeroportos e estacións de tren son testemunhas estes días de todos estes reencontros. Estas agora, as imaxes que están vendo, son desta mesma mañá no aeroporto de Santiago. Centos de abrazos que foron os protagonistas dunha mañá de moitos nervios e apuros para chegar. Os de Valencia estamos estudiando ali por un ano e vimos a pasar as vacacións de Nadal con a nosa familia e amigos. Deu totalmente cheo, e moitísima xente, moitísimas maletas, moitísimo todo. Vimos todos por aquí, sí. Moitas ganas, moita morriña. Pasar a Navidad ca familia, que xa temos un poquinho de morriña, menos do frío, do demais. Xa tiñamos ganiñas de vir. Os mercados galegos viven esta data tan sinalada con actividade intensa. É día de compras para completar os menús de Nadal e tamén para recoller as encargas. Esta ano os prezos están polas nubes, especialmente os peixes e mariscos. Aínda así, moitos clientes madrugaron para facerense con o mellor produto e os postos estiveron a reventar durante toda a mañá. O mercado está a tope, hoxe está que non podemos máis xa. É impresionante, el día de Nochebuena es que é un espectáculo, dá gusto venir, aunque nada máis que sea para mirar. Bueno, o que máis se vende sempre no Nadal son os peixes de forno, robaliza, ollomol. Eu xa fai anos que non recordo que fora tan cara, pero a meixa, incluso ahora teño aí apartada 2 kilos que está vendida, e ojalá houbera máis porque a xente quere. E un día eso, se gasta e punto. Tiras la casa por la ventana. En Vilalba, 2 persoas resultaron feridas despois de ser alcanzadas por un raio. Un mozo que recibiu a descarga cando iba a apagar a luz e máis unha muller cando desenchufaba o móvil do cargador. A muller ten golpes e queimaduras. O mozo saiu mellor parado e só ten uns golpes ao caer ao chan despois de recibir a corrente. A tormenta tamén deixou numerosos danos materiais. A Remedios aínda lle tremen as pernas só con lembralo. A última tormenta levouna ao hospital, alcanzouna un raio cando ia desenchufar o móvil do cargador. Pois foi que cheguei, desenganchei o teléfono que estaba cargando, collino na man, caeume da mão e xa non sentín o que son as maus, xa non as sentín pa nada, e o pé izquierdo nas vedas. Tiroume ao suelo, sei que me levantou, fixo o que quixo de min, levei tres golpes na cabeza. Unha forte descarga que lle deixou queimaduras e golpes. Unha historia que se repite na súa casa. Hai 30 anos, outro raio alcanzaba a súa filla. No mismo sitio, e na mesma casa, pois tamén lle deu outro golpe así que enganchou, tirouna, e estuve ingresada 5 días en Lugo. A cadena de medalla totalmente dibujada no cuello, totalmente. A mesma sorte correu a fillado de Hugo cando quixo apagar a luz e lle deu a chave. Eso que viran como que se iluminaba todo e que daulle unha descarga. Como que o tirou incluso o móvil que tiña na mão. Bueno, se co susto, se co impacto. E nada, despois foi a urgencias, pero deronlle alta ás 4 da mañá xa o mandaron outra vez para a casa. Unha tormenta da que libraron por minutos Hugo e a súa familia. Na súa casa rebentou a instalación eléctrica e a da calefacción e levantou o formigón do acceso e o pozo. Iluminarse todo, moito ruído e nada, estábamos aí a uns metros da casa e nada, chegamos aquí e ao entrar xa vimos destrozos por aquí na fachada, xa os contadores, os cachos de plásticos por aí polo suelo, deses focos, eses cables, ainda están por aí tirados, ainda están cousas sin recoller.
E nada, esperamos un pouquiño como estaba ainda tronando, despois ao pouco entramos e había un olor a queimado de cables, fume en algún sitio, auga, porque rompeu a instalación de calefacción tamén e todo, entonces... Os veciños de Román non lembran unha tormenta igual. Ido é o impacto grandísimo que foi, porque pensamos que destruía todo. Bueno, son cosas que non se olvidan e que non se creen. Foron moitas as avarías que se rexistraron en toda a aldea, das que aínda tratan de repoñerse. Tremendo accidente na autoestrada do Barbanza. Un coche fuise da vía, golpeou outro turismo no que viaxaba unha muller con 2 fillas e quedou encaixado no gardarraíl. Malia a aparatosidade do golpe, os 2 ocupantes fuxiron monte a través. Agora buscan o condutor. Estaba adiantando un coche, a modo non ía, e cando quixo volver ao seu carril calculou mal a manobra e quedou desta guisa, encaixado na barreira de seguridade. Contou nunha testemunha un condutor que viu a manobra ao lonxe, o susto foi importante. A situación no que quedou Toyota pois facía temer o peor, dixeronnos que había 2 vehículos afectados e podería haber persoas atrapadas. Ao chegar ali, pois comprobamos que efectivamente no Toyota Avensis estaba incrustado no quitamedos da autovía. Pero quixo a fortuna que nin atrapados, nin feridos, nin tan sequera ocupantes. Os 2 homes que viaxaban no Toyota baixaron polo seu pé e coa mesma fuxiron monte a través. máis habitual do que se pensa, pois, que cando chegamos a accidentes, pois, os afectados xa non están no vehículo nin nas inmediacións, é dicir, que escaparon. O máis habitual é que para evitar ou atrasar o control de alcohol e drogas, pasadas unhas horas imposible demostrar nada. A Garda Civil si ten identificado o condutor, un veciño de Ribeira coñecido na zona, pero non só eles tiveron sorte. Antes de se esnafrar, o turismo golpeou outro coche xusto ao que adiantara e no que viaxaban unha muller coas 2 fillas. Tamén elas son de Ribeira. As 3 foron derivadas ao Hospital do Barbanza, pero sen feridas importantes. Foi máis o susto, que hoxe seguro que lles dá para falar na cea familiar. E que atención, porque chegan as principais datas do Nadal e como cada ano traen consigo un importante incremento dos desprazamentos nas estradas. É por iso que Tráfico intensificou os controis especialmente en xornadas como a doxe, o día de Noiteboa, Mercedes. Sí, Alberto, hoxe unha xornada que se prevé moito tráfico, en especial pola tarde e noite, con moitos desprazamentos curtos hacia as segundas residencias ou para ir cear coa familia. Por iso o tráfico intensifica os controis tanto de alcohol e drogas como de velocidade para a prevención de accidentes. Esta mañá acompañamos a unha patrulla da Garda Civil de Tráfico nun deses controis no concello de Oleiros, controis que se estenderán hoxe por toda a rede viaria galega. A DST prevé durante toda a campaña de Nadal en toda España uns 22 millóns de desprazamentos, dos que case 2 millóns serán aquí en Galicia. Así que xa saben, se hoxe teñen que coller o coche moito sentidiño, que o importante é volver. Como cada inverno, as horas previas a Noiteboa son un dos momentos do ano cun maior volume de tráfico, pois milleiros de galegos e galegas collen o coche para reunirse cos seus amigos e familiares. Co obxectivo de garantir a seguridade nas estradas durante esta data sinalada e ao longo das festas do Nadal, a Dirección Xeral de Tráfico intensificou os controis de velocidade, alcolemia e drogas na rede viaria. A parte de verificar o consumo de alcohol e drogas, tamén revísanse as condicións técnicas do vehículo, que os temas administrativos relacionados tanto co condutor como co vehículo, que está todo en regla. No día de hoxe prevense que os desplazamentos na súa maioría sexan curtos en horario nocturno. Como recomendacións de seguridade, dende Tráfico insisten na importancia de manter a precaución nos traxectos nocturnos, prestar atención a posibles condicións meteorolóxicas adversas e especialmente evitar poñerse ao volante tras consumir alcohol, unha das principais causas de incidentes nestas datas. Xunto ás potenciais sancións en caso de dar positivo, este labor de concienciación callou en moitos dos condutores, incluso en algúns casos os controis chegan a causar retencións. Imos aí dunha cola de máis de 10 minutos, en parte por isto, pero bueno, se por algo bo... Hai que facelo porque non se pode ir bebido por la carretera. É un riesgo para todo o mundo. Todos sabemos que non se pode beber ao volante, estamos nunhas datas moi señaladas e non queremos que haxa sustos de ningún tipo, así que, bueno, moi ben, hai que aceptalo e nada, 0-0 e a seguir. Son algunhas das consignas que debemos lembrar para evitar incidentes nas estradas ao longo das festas do Nadal, que este ano mobilizarán alrededor de 2 millóns de desprazamentos en Galicia e máis de 22 a nivel nacional.
En Padrón, na provincia da Coruña, buscan un picarrodas que leva estragados máis dunha dúcia de coches. Sempre actúa da mesma maneira. De momento non hai detencións, pero a investigación está encamiñada. En nada contámosles máis datos desta historia no Galicia Noticias. Pinchazo moi pequeno, que case nin o atopa o do taller, e normalmente sempre mismos lugares. Dous. E sede, Juan, este xa ve ainda que ainda está a roda pinchada que non arreglou. No concello lugués de Sober, a Garda Civil localizou un menor buscado en Alemaña. Vivía canda a súa nai no monte en condicións infrahumanas. Esta furgoneta, estacionada durante días nunha pista forestal, fixo saltar as alarmas. O vehículo estaba sen matrícula e tiña o teito camuflado cunha rede para evitar, presuntamente, que o detectaran dende o aire. Os axentes descubriron tamén unha tenda de campaña oculta no bosque da que saía fume. Dentro atoparon a muller de 28 anos e o menor. Levaban 5 meses vivindo ali. Ambos foron trasladados ao hospital. As autoridades competentes fixéronse cargo do pequeno para a súa posible custodia provisional. A investigación aínda está aberta. Buscan un picarrodas en Padrón. Nos últimos meses levan máis dunha dúcia de coches estragados, sempre da mesma maneira. De momento non hai detencións, pero din que a investigación está bastante encamiñada. Esta... Están sentadas. O seu non é un casillado, hai un modus operandi que se repite. É unha cousa como se fora unha agulla dun zapateiro. Son pinchaciños por aquí, que son moi finiños. Un pinchazo moi pequeno, que case nin o atopa o do taller, e normalmente sempre mismos lugares, leva meses con isto. O picarrodas actuou por primeira vez hai un par de meses nunha praza apartada do centro na que aparcan os veciños das casas que están ao redor. Todos os coches estaban pinchados. Pinchados todos. E os nosos eran 3, e os teus foron 2. E sede, Juan, este xa ve ainda que ainda está a roda pinchada que non arreglou. 5 coches nunha noite e con segunda parte. Mesma praza, mesmos coches e mesmos afectados. Ao mes siguiente volveron. Aí xa nos chamou moitísimo máis a atención porque era o mesmo sitio un mes exacto despois da primeira vez e os mesmos coches, os mesmos veciños, e xa foi cando empezamos a obter información de que noutros puntos aquí cerca, pero noutros puntos do concello e noutros concellos que estaba a pasar o mesmo. Pasou en Pontecesures e en Valga un veciño picaronlle as rodas dun coche á porta da casa e as do outro en Padrón. Non parece casualidade, de momento hai 7 denuncias, pero moitos máis coches estragados e non son as rodas. Meteronlle palillos e lotite na fechadura. E a chave, a fechadura, quero meter a chave e non me entra. Agora o picarrodas cambiou de banda do río esta mesma fin de semana cando se volvía a cumprir o mes. A vítima foi un hostaleiro, pechou o local e atopou o percal. E a unha media da mañán, cando salimos para ir para a casa, que o domingo hai mercado, pois estaba o coche con 3 rodas deshinchadas de todo e unha delas a medio deshinchar. E o tema é que pinchan as rodas polo lateral e non valen para marchar. Hai que meter 4 rodas novas. A investigación xa está moi encamiñada, só pendente de atar algún cabo. Un oboe e 2 tabletas electrónicas, ademais de cartos e outros útiles. Foi o que lle roubaron a Lara González, unha coñecida instrumentalista e directora de bandas de música. Sustraéronllo no coche mentres comía en Teixeiro. Pide colaboración por se alguén viu algo ou intentan vendelos. O material está valorado nuns 15.000 euros e a súa perda causalle un gran trastorno porque, claro, son as súas ferramentas de traballo. Este é o oboe de Lara González, o seu instrumento e ferramenta de traballo que na fin de semana lle roubaron do coche cando ía a camiño de Asturias para pasar o Nadal coa familia. Decidimos parar en la Nacional 634 para comer en la localidad de Teixeiro. Aparqué el coche delante del restaurante en una carretera muy concurrida donde pasaban constantemente coches, camiones y personas. Después de estar comiendo durante 1 hora más o menos, regresamos al coche y nos encontramos con que nos habían roto la ventanilla trasera del coche y se habían llevado una bolsa con comida, una maleta y una mochila. En la mochila yo llevaba el oboe, mi instrumento, el instrumento con el que yo trabajo, y 2 iPads. Lara, ademais de dirixir varias bandas de música, toca nunha orquestra sinfónica e imparte clases de oboe, polo que a perda, ademais do valor económico, suponlle un grave prexuízo no eido profesional. Sin el instrumento, sin mi oboe, yo no puedo trabajar. Además del oboe, en la mochila iban todas las herramientas que yo utilizo para fabricar las cañas que me permite luego tocar el oboe. Reemplazar todo lo que se han llevado
va a implicar un gran esfuerzo económico, además del valor sentimental que tiene para mí el instrumento. Malia que presentou denuncia na Garda Civil, Lara pide colaboración cidadá por se intentaran vendelo. O instrumento ten un número de serie e pode identificarse perfectamente. Ruego a todas las personas que estén atentas, a todas aquellas personas relacionadas con el mundo de la música, de la compraventa, personas que puedan frecuentar mercadillos, rastros, comercios de segunda mano, que estén atentos. La denuncia está puesta a la policía, a la Guardia Civil, y estamos atentos a cualquier posible movimiento que pueda haber con el instrumento y con el resto del material. Pois esperamos que o recupere. Cambiamos de asunto cando son as 2:15. Aeroportos e estacións de tren son testemunhas estes días de reencontros dos que regresan a casa para pasar a festa en familia. Esta mañá os abrazos foron os protagonistas. Queda xa pouco para a cea de Noiteboa e os que regresan a casa estes días ofrédenos as imaxes máis tenras, abrazos e bicos que reciben os que levan tempo lonxe da familia e volven por Nadal. Somos de Valencia, estamos estudiando ali por un ano e vimos a pasar as vacacións de Nadal con a nosa familia e amigos. Pasar as vacacións de Nadal. Con ganas xa, non? Sí, xa tardaba. Nada, vimos pouco, 2 semanas, pero ben, con ganas de volver. Os aeroportos e as estacións de tren reciben e tamén despiden os que hoxe viaxan para pasar a noite boa en familia ou cos amigos. As navidades aquí e un pouquiño, pois, ver a familia, os amigos. Ele de Madrid, pois imos a ver a súa familia, que lle tocanos ir a velos a eles, e logo, pois, para fin de ano, pois, voltaremos outra vez para aquí. Son momentos especiais, días en que o reloxo vai a modo e procuramos dedicar tempo de calidade porque regresar á casa e volver. Vamos a pasar a noite boa e a Navidad e a ver que se pode facer. Con eles, vimos todos e nada, pasar as festas. Vimos dalo e pasar a Navidad ca familia, que xa temos un poquinho de morriña, menos do frío, do demais. Son eses momentos tan especiais que se viven estes días con estes reencontros que teñen sabor a casa. Pois imos ás prazas de abasto. Estes anos os prezos están polas nubes, especialmente os peixes e máis os mariscos. Con todo, as prazas de abastos de Galicia estiveron a reventar durante toda a mañá, Sabela. A verdade é que hai moitísimo de todo no mercado hoxe. Os que esperaron o último día a hoxe para pensar no menú da Noiteboa están de sorte, porque hai moitísimo xénero de peixe, de marisco, hai moitísima xente tamén e ademais tamén hai gañas de mercar e están mercando, está saindo todo algo máis caro que estes últimos días, pero non todos os produtos. Por exemplo, os percebes onte vendíanse a case 300 euros o kilo, hoxe van a metade. Non pasa o mesmo coas ameixas, que é do máis demandado hoxe no mercado. Hai moi poucas e van a máis de 65 euros o kilo. Mercados a tope co produto aínda sen colocar nos postos. A tope, desde as 8 da mañán aquí vendendo o que se pode. Os clientes madrugaron para poder levar o mellor produto á mesa de Noiteboa. Es impresionante, el día de Nochebuena es que es un espectáculo, da gusto venir, aunque nada máis que sea para mirar. Para mirar e para mercar, porque é un dos días de máis vendas do ano. Andamos mirando calquera compra, polos precios. E que os prezos do peixe e do marisco están disparados. A centola que vai a 65 euros, se comprou a 50, 55, 45, claro. Unha centola dun kilo non a notas, pero en moitos kilos notase moito. Eu xa fai anos que non recordo que fora tan cara, pero a mexa, incluso ahora teño aí apartada 2 kilos que está vendida, e ojalá houbera máis porque a xente quere. A almeja é unha animalada, a almeja está a 60, 65 euros, a almeja da marinera. E, bueno, si en general o que se mantuvo un pouquiño foi o camarón, que é unha cousa que outros anos sube moitísimo, este ano, bueno, pois ten un precio, entre comillas, asequible. E logo están os imposibles, ao alcance de poucos petos. A angula temola fresca envasada, que son a 1.600 euros, e a viva a 1.800 o kilo. Véndese, hai algún encarguiño hai. Os clientes non defraudan. Es un día e aquí estamos. Gracias a Dios estamos aquí. Un día eso, se gasta e punto. Tiras la casa por la ventana. Hai quen a media mañá tiña o día virado. Acabamos 11:30 da mañán a tomar por saco todo. E aínda queda a noite bella, 7 días por diante para volver encher as prazas das estrelas destas festas. E familias enteiras de moteiros e moteiras do Grove quentan o ambiente de Noiteboa protagonizando unha papanoelada coa que animarán as rúas, ademais cun fin solidario. Estivemos na concentración previa á saída onde reinaban por igual o espírito navideño e tamén o moteiro.
Sabemos con total seguridade que a Noiteboa chega esta noite, pero antes hai sorpresas que nos veñen sobre rodas, como a gran papanoelada moteira protagonizada polo Club Lambrespas do Grove, que tamén nos animan cun fin solidario contra o cancro. É unha tradición moi bonita que hai que seguir conservando porque se lle dá visibilidade ás motos e ao mesmo tempo acompaña a Navidade, que é algo de familia. O moteiro, todo que sea o Nadal e o nenos e a fomentar a actividade pos nenos, eu creo que está ben. É familia, claro. Como anima unha papanoela moteira? Tirando caramelos. Como nestas fechas algo máxico e de reencontro, non? Que se reencontra toda a familia e unes a xente que casi en todo o ano igual non a ves. Vestidas con traxes, adornos e luces ata o máis mínimo detalle de Papá Noel, familias moteiras preparan a ruta cunha concentración con chocolate e música para contaxiarnos de ilusión e entusiasmo. O meu pai era, non sei, como a Navidad, ese espírito, pois o das motos é o mesmo, xuntar as dúas cousas é un sentimiento que solo sabe o que o disfruta. Verdad que dan moito ambiente, sobre todo polas motos, non? Que son moi vistosas, ahora na Navidad van vestidos de Papá Noel, co frío que fai. Día como hoxe, para animar o espírito navideño. A grande familia de moteiros do Grove queda con nós para que a emoción do Nadal sexa imborrable. Como imaginan, os secadores e as tesoiras non paran estes días nos salóns de peiteado. Malia que xa non se levan os recollidos formais para fin de ano, son moitos os que nestas datas buscan lucir o seu mellor aspecto e póñense máis de profesionais. Nos salóns de peiteado xa traballan ao tope para atender todos os clientes e tratan de encaixar todas as solicitudes de cita. Antes, boa parte da demanda concentrábase nos días 24 e 31 e agora repártese durante todas as festas. Se suele adelantar. Quizás hay más gente el 22 y el 23 que el propio 24. Ahora los hábitos han cambiado, se llevan más las cenas de empresa, reuniones de amigos, no tanto salir como se llevaba hace unos años, por lo tanto han cambiado los días fuertes para los días anteriores a la fecha principal. La gente viene todo de lunes a sábado a arreglarse, porque también hay mucha cena de empresa, que quizás ahora sí que la gente se arregla un poquito más para estas cenas. Xa non se agarda a última hora para facer recollidos para a noite de fin de ano. Búscanse peiteados máis casuais e que sirvan para todo o día. Lo que más pide la gente es la onda deshecha surfera natural, como te decía antes, versátil, que me valga para una comida y luego enlazar con la noche. Al mediodía voy con un vaquero y voy con algo natural, pero voy un poquito mejor que el resto del año. Y por la noche me puedo plantar un vestido ya más de lentejuela o lo que nos vengamos arriba e ir con esa onda también guapa, ¿no? Las ondas en todas sus versiones, ondas suaves, ondas Hollywood, ondas playa, ondas surferas, en fin, todo tipo de ondas y los cabellos semi-recogidos para las que van más arregladas. Tamén os tratamentos triunfan para lucir mellor nos encontros con amigos e familiares. Lavar o pelo, alisar, pero ninguna cousa así moi extravagante. Cortar para empezar ben o ano, un pouquiño, as puntiñas. Moitos centros xa teñen as axendas prácticamente completas, pero multiplican esforzos para atender todas as peticións nestas datas. Leva máis de medio século coleccionando beléns e este ano xa suma 240 e máis de 1.500 figuras. O dono desta colección recibe nacementos de todas as partes do mundo cos que cada Nadal decora a súa propia casa en Pontevedra. Non dubida que a colección vai seguir medrando e que o seu legado vai perdurar. Miguel Díaz tan só tiña 10 anos cando comezou unha afección que hoxe suma 6 décadas de historia. Empezou máis ou menos con beléns de plástico, que era o que había daquela. Pouco a pouco foi crecendo, pero crecendo a partir de os 30 anos máis ou menos, hasta o día de hoxe. As viaxes e a axuda de familiares e amigos permitiron que a colección traspase fronteiras. Na casa de Miguel atopamos nacementos de todas as partes do mundo. O principio era, a medida que íbamos a países ou algunas zonas ou pasear por España, íbamos comprando belenciños, ¿no? Porque era unha afición, bueno, que nos gustaba de sempre. E pouco a pouco as fillas foron paseando, medrando e viajando. E entón elas iban comprando tamén o Belén en certas zonas. Hai belenes de Belén, belenes de Jerusalén,
belenes de Perú, belenes de Portugal, este es de Ecuador, creo, este es de Mallorca, este es de Asís, donde se inició la afición, bueno, la creación de los belenes. Cada Nadal valeira as estanterías da súa casa para comezar a montaxe. En total, 240 beléns e máis de 1.500 figuras. Unha tarefa que se comeza no mes de novembro e que se ve compensada coa satisfacción de ver exposta a súa gran colección. Pongo con mucho cariño todos los años y me encanta, me encanta. Yo entro en casa y lo primero que hago es ir viendo los belenes, a ver si alguno creció o alguna figura se me movió de sitio. A colección que cada ano segue medrando ten o futuro asegurado en mans da seguinte xeneración que comparten esta afección co seu pai. Rematamos xa este Galicia Noticias doxe, pero deixámonos co telexornal e outras noticias do día. Así que pase unha feliz noite boa, cada un como queira pasala, e nós volvemos vernos mañá, o día de Nadal. Boa tarde.